Boas tardes a todos. Benvidos a outra sesión máis de Luz do Ateneo. Esta vez o dedicaremos á figura de ser profesor no século XXI. Teño que dicir antes que nada que eu estou aquí en sustitución do que era o moderador previsto, que era Xosé Armas, que está aquí, que por un problema de afonía non pudo ser, entón teño que ser, eu espero, estar á altura, non? Como moitos sabedes, este ano a edición de Cineduca deste ano foi dedicada á figura do profesor. Todas as películas que se proxectaron, as 6 películas que se proxectaron no festival, tiñan como foco, como obxectivo fundamental analizar a figura do profesor na aula en distintas situacións, en distintos contextos e como o profesor se enfrentaba por eso. Entón, a idea de hoxe é facer un debate aquí sobre cales son as exixencias e cales son a realidade a que se atopa os profesores na aula no século XXI. Tenemos varias cousas que comentar, está aí feito un pequeno guión e iremos plantexando as preguntas e que os conferenciantes debaten. Os invitados que temos aquí son profesores todos, vou ir presentando. Xesús Fernández Sulleiro, profesor de Filosofía, Ética e Antropoloxía, director do Instituto Pintor Colmeiro de Silleda, centro que utiliza o vídeo e a fotografía como un elemento fundamental educativa. Nós temos a experiencia de que presentaron traballos ao Festival de Cineduca e participa en actividades onde se fomenta o uso dos medios audiovisuais no ensino, ca Diputación, etc. Temos despois a Antía Cores Torres, graduada en Educación Primaria, con mención en Educación Musical na Universidade de Santiago de Compostela, máster en Procesos de Formación, doutora en Equidade e Innovación e Educación e membro do Grupo de Investigación Estelar de USC. Na actualidade é mestra de Educación Musical no CRA, Colegio Rural Agrupado de Oroso, e membro da Nova Escola Galega. E por último temos aquí a Xosé Antonio Castro Maril, Juan Antonio Castro Maril, profesor de Xeografía e Historia, graduado en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, máster en Profesorado de Secundaria, profesor de Ciencias Sociales e Xeografía no CPI, o Colexio Público Integrado, de Ponte Carreira, Frades, a Coruña. Ademais da didáctica das ciencias sociais, perspectiva na resolución de conflitos no contexto escolar e alfabetización digital. Dentro dos aspectos que queremos aquí debatir sobre o profesor no século XXI, vamos a ir falamos dun problema, o debatimos, iremos así. No primeiro que queríamos poñer sobre a mesa era no momento que a sociedade, as familias e a administración formulan cada vez máis demandas educativas e instruir os estudiantes nos saberes fundamentales, educalos como personas de ben, formalos para exercer a ciudadanía democrática, cuidar do seu benestar físico e emocional. Como construyen a identidade profesional os profesores para afrontar todas estas demandas sen caer no malestar docente ou no escepticismo? É dicir, o que queremos falar daqui é que cada vez se exixe máis cousas aos profesores, non que enseñen na súa materia especial, senón máis cousas. Bueno, feita a pregunta, deixo aquí aos mesa, no orden que vosotros queirades. Quen fala primeiro? Bueno, boas tardes a todos e a todas. Estamos, creo que digo por todos, moi agradecidos de ser invitados a este evento, onde non acostumamos a participar. Agradecemos especialmente a Pepe Armas, que se mantén un respetuoso silencio aí. Dito isto, eu quería indicar que non hai fórmulas maxistrais nin receitas para calquera situación. Eu creo que o docente debe reinventarse constantemente, chegar cada día a clase coa firme determinación de sacar o mellor de todos e de cada un dos seus estudantes. Eu creo que os grupos de traballo e formación permanente do profesorado son dous xeitos de manterse en contacto con outros compañeros de profesión e coa realidade de outros centros de ensino. En ese sentido, hai propostas moi interesantes, como a que fai a Gareso, a Asociación Galega de Comunicación para o Cambio Social, que traballa con varios centros de Galicia para utilizar as ferramentas TIC no traballo en valores.
ou o programa Observa Acción, que consiste en que hai docentes que van a outros centros de ensino, ven en Galicia, ven en España, ven no estranxeiro, para ver outros modos de traballo, como fan outros compañeiros, ou empregar o apoio de docentes xubilados, que creo que é un capital humano e intelectual moi interesante que nos está usando, como foi, por exemplo, Rosalía de Castro para preparar as Olimpiadas de Biología, de Física, de Matemáticas, etcétera, etcétera, non? E que a veces son grandes olvidados e estamos desaproveitando ese recurso. Grazas. Ben, para responder a esta cuestión, eu creo que tamén sería necesario dar un pouco de contexto respecto ao momento no que se atopa a educación hoxe en día. Eu creo que nese senso vivimos un cambio de paradigma respecto ao que podemos entender por educación ou ser docente. É lógico que aí xurda de algún xeito unha especie de crise de identidade docente. Hai un malestar evidente na comunidade educativa ante estas numerosas demandas que chegan dende a sociedade e temos que dar unha resposta. Eu creo que aí a maneira que eu atopo de construir esa identidade docente é a partir dun proceso de exploración, obviamente, e, por outra banda, tamén de aprendizaxe. É unha constante evolución, por outra banda, non? Entendendo esta construcción de identidade como un proceso de evolución, de exploración, no sentido de tamén entender que a figura do profesor como mero transmisor de coñecementos ou ese profesor distante que podía haber cando eu estudaba, pois quizáis non é esa figura que mellor funciona a hora de dar resposta a todos estes problemas ou situacións que vivimos nos institutos hoxe en día. Por iso eu creo que me intento construir tamén como un docente distinto que eu tive no seu momento, fai 15, 20 anos cando estudaba, e amosarme como un docente empático, comunicativo, sensible polos problemas que poden ter os alunos e as alumnas nos institutos, e ao fin e ao cabo falar con eles, coñecelos, escoitalos, sobre todo é algo que eles agradecen moitísimo, e creo que iso é algo que permite achegarnos ese modelo de profesor que ten que ser o docente do século XXI. Obviamente creo que tamén é necesario, se falamos de malestar ou de cambio de paradigma ou de construcción de identidade mesmamente, tamén falar das condicións onde se produce ese cambio, ou as condicións de traballo que temos nos institutos. Por iso creo que é esencial tamén falar de que unha baixada das ratios, tamén un descenso do que é a burocracia, sobre todo en determinados ámbitos do que é o campo educativo, son necesarias para poder construir mellor ou dunha forma máis sólida esa identidade educativa necesaria para facer fronte a todas estas demandas e retos que temos hoxe en día que afrontar. Eu estou de acordo co que expoñían anteriormente os meus dous compañeiros, e en relación con esta cuestión da identidade profesional docente eu quería facer unha reflexión porque, levo poucos anos como docente, entón como que en todos estes anos estáse producindo uns cambios constantes, porque claro, os docentes entramos, pois eu no meu caso entro con 18 anos no grao en mestre despois de estar 15 anos no sistema educativo, polo tanto xa teño unhas crenzas ou unhas opinións do que para min é ser docente, non? E esas opinións e esas crenzas pois están construídas en bases ás miñas experiencias previas e o que eu nese momento tiña como referentes de docentes que a min me deron clase e que era pois igual o que eu aspiraba. E entro na carreira fago o grao de mestre e todas estas concepcións e todas estas creencias pois entran un pouquiño en revolución pois a medida que vou pasando polas distintas materias e polas diferentes didácticas. Salgo do grao con outra idea, con outra idea do que sería o docente e comezo a traballar e prodúcese pois o choque da realidade, porque salgo como dunha perspectiva idónea ou que sería ideal e encontrome que despois o día a día nas aulas nalgúnas cousas ten que ver con iso, pero noutras difire. Por exemplo, eu considero que actualmente pois estáse dando unha desvalorización do rol do docente con algunhas decisións que se toman pois moi dende arriba, e por poñer un caso, agora nos temos a aplicación informática PROENS para programar e vemos que agora mesmo hai un gran
gran problema para adaptar a aplicación tanto a infantil como a educación primaria. Entonces, a Consellería dótanos con unha ferramenta para facilitar e no caso da avaliación, pois agora mesmo está causando un montón de problemas. Tamén eu o que vexo é que os docentes, cando entramos no sistema educativo, pois que faltanos unha guía, un asesoramento. O primeiro ano, sí que é certo que estamos en prácticas e que temos un titor e unha persoa de referencia, pero esa persoa de referencia, ademais de titorizarnos a nós, ten que facer pois todas as tarefas burocráticas que temos que facer agora na actualidade os docentes. Entón, considero iso, que nos primeiros pasos que se necesitaría pois máis atención e máis asesoramento aos docentes que se incorporan ao sistema educativo. E despois tamén, cando falaban de como facíamos para non caer no malestar docente ou no escepticismo, tamén vexo que faltan espazos colectivos de reflexión. Antes o meu compañeiro Suso mencionaba algunhas das experiencias ou algúns dos espazos, e eu penso que é moi importante iso, non actuar illados, sino xerar grupos de traballo, grupos de debate con compañeiros e compañeiras, e é por iso, dende hai pouco, eu formo parte de Nova Escola Galega e da Revista Galega de Educación, porque eu penso iso, que coñecendo a outros docentes ou traballando en conxunto, por exemplo, a min que me chamo o tema dos materiais didácticos, pois estou moi interesada en todas as actividades de formación que se fan dentro do Grupo Cavila de Nova Escola Galega, e aí pois encontro persoas cos mesmos intereses ou coas mesmas motivacións que a min. E despois tamén, outra das cousas que eu vexo tamén é que a carreira docente é demasiado plana e que moitas veces a maneira de evolucionar pois precisamente irnos fora das aulas, non? Entón, iso tamén é unha cuestión que me gustaría deixar no aire por si despois por exemplo, para debatir. Moi ben, o primeiro que observo que xoven esta xente comparada comigo. Eu simplemente quería engadir que algo que comentou a compañeira que vivín eu, incluso nos últimos anos que estuve dando clase, que a carga burocrática que a Consellería carga aos profesores é moitísimo. Eu comentei moitas veces na propia Consellería que esa carga burocrática non mellora para nada, non repercute para nada na calidade na aula do ensino, para nada. É simplemente carga de traballo aos profesores. Pasando a outro tema dos que queremos debatir aquí, e que é un tema importante, hoxe en día os alumnos xa non teñen a referencia do coñecimento no profesor, teñen as redes sociales, teñen internet, teñen inteligencia artificial, a súa alcance está todo o coñecimento a través de unha conexión entre as novas tecnoloxías e tal. Entonces, como debe afrontar o profesor eso de si realmente é unha competencia ou hai que traballar con eso? Ese, digamos, competencia que temos aí, que os profesores incluso para certas cosas poden usar un tutorial que ven en internet e aprenden o que iban a aprender na clase sin necesidade de estar en ela. Quería faceros esa pregunta. Ben, respecto á primeira parte da pregunta do papel que ten que ter a escola hoxe en día, eu creo que obviamente non debe renunciar a ser un baluarte do saber. Con todo, sí que ten que adaptarse, buscar aspirar a algo máis que iso. Entón, aí a idea de crear comunidade eu creo que é algo esencial a hora de establecer un vínculo co que é tamén a comunidade, non a sociedade. Tamén como unha maneira de integrar a educación na contorna, partindo da experiencia, que eu creo que é algo esencial a hora de crear aprendizaxes significativos para o noso alumnado, non? Obviamente tamén concordo co que comentaba a compañeira Antía de que crear estes espazos de diálogo, como é o caso desta mesa redonda, non quería deixar de agradecer o convite a Pepe, moitas grazas, pois creo que son exactamente o que é necesario para saber o papel que quere ocupar a escola dentro do que é a sociedade do século XXI, como unha forma de buscar experiencias exitosas, saber o que funciona ou o que non, e a partir de aí ver onde queremos estar como institución, non? Respecto ao tema dos saberes, eu creo que a parte do que temos que entender por saberes fundamentais dentro do que é a escola de hoxe en día, tamén temos que falar do como. Primeiramente, nestes tempos de posverdade, sería necesario facer referencia a partir do fundamento científico, non? En primeiro lugar.
Eu quería poñer aí en valor tamén o feito de que as ciencias sociais son unha especie de chave que permite conectar o presente co pasado, non? E tamén non só establecer este diálogo, senón fomentar o pensamento crítico, que eu creo que é un deses saberes fundamentais que non poden ofrecer os tutoriais que pode haber en YouTube, non? Aí a idea da alfabetización mediática ou digital, o traballo coas fake news ou bulos, polo menos para min é un tema tamén moi interesante que, por exemplo, na aula intento aplicar a partir da formulación dunha teoría da conspiración. Por poñer unha idea, non sei, o terraplanismo. A partir desa idea, o alumnado ten que facer unha investigación para despois establecer un debate comigo para ver se consiguen convencerme de que a Terra é plana ou non. Os resultados son bastante interesantes, dende logo. Fora deso, tamén o análise de noticias falsas adoita dar bons resultados. Dividir o alumnado en grupos, unha primeira análise para comprender dun vistazo o que quere transmitir a noticia, e xa despois ver un análise un pouco máis pormenorizado, cuestións como a intencionalidade que hai detrás, etc. Para finalmente buscar e contrastar a información e sacar unha serie de conclusións ou dar unha opinión persoal, que eu creo que tamén vai un pouco nesa liña da alfabetización mediática e de saber, digamos, filtrar información e comparar. Finalmente, outro saber fundamental que eu creo que temos que ensinar hoxe en día nas aulas é o tema da convivencia. Aprender ou saber convivir con outras persoas é algo necesario porque eu considero que está aí na convivencia, no ambiente, no clima da aula, a base onde se sustentan os demais aprendizaxes significativos que queremos implementar ou os saberes que queremos ensinar aos nosos alumnos e alumnas. Pois eu na liña que comentaba Juan Antonio, da escola vista como apoio á comunidade, pois eu penso que é fundamental traballar co alumnado a participación social, é dicir, ensinarlle a que tomen partido e que tomen parte das decisións que lles afectan. Por exemplo, traballando o patio, que se traslade decisións sobre aspectos que lle poden afectar a eles. Consellos escolares no que participa o alumnado, que tomen as súas decisións a nivel de aula, cun representante de cada aula despois o traslade a nivel de centro e que se debata, que melloras podemos introducir na escola, que cambios podemos facer no patio, como vos gustaría que mellorasen. E así traballar un pouco o compromiso e que se involucren, porque despois na vida diaria van a ter que formar parte de grupos moi diversos, dende a familia, ata o traballo, a comunidade de veciños, e ao final van ter que tomar decisións e estas decisións van ter que estar argumentadas e fundamentadas. Entón, para min pareceme fundamental, xa dende os niveis máis baixos de educación primaria, traballar co alumnado a busca de información, o debate, a argumentación, e ir construindo así o pensamento crítico, que vayan valorando diferentes opcións. E tamén Juan Antonio falaba de convivencia, e eu tamén quería engadir diversidade. As escolas actualmente son moi diversas e son unha oportunidade magnífica para que os alumnos e as alumnas convivan con alumnado de todo tipo e con diferentes características. Entonces, para min, pareceme que a escola ten un gran reto que é buscar que realmente sexa un espazo inclusivo que axude a desenvolver a todo o alumnado. E dándolle, os docentes, temos que darlle a cada alumno ou alumna as ferramentas que necesite nese momento e que, por suposto, que non son as mesmas para todo o grupo clase. Entón, eu creo que iso, que a escola é unha ferramenta, ainda que agora o primordial non sexa transmitir coñecementos, porque xa teñen acceso a estes coñecementos doutro xeito, sí que é un espazo ideal para traballar os valores, a participación social e a diversidade. Bueno, por non ser moi redundante, estamos todos de acordo en que, ademais dos saberes característicos que aparecen no currículum, resulta fundamental a lectura comprensiva e crítica. A veces descubrimos en alumnado de segundo bacharelato que ten serias dificultades para ler, e cando unha persoa non entende o que lee, percibímoslo perfectamente. Tamén resulta fundamental traballar as habilidades sociais e a empatía, hoxe máis que nunca.
promover a interpretación de textos e de noticias, especialmente aquelas que lles afectan directamente, porque o alumnado actualmente non lê xornais, non ve telexornais, non ten contacto cos modos tradicionais de información. En ocasións pensamos que están desinformados e o que sufren a veces é un exceso de información. Teñen un bombardeo permanente de estímulos informativos efémeros que non se someten a valoración de ningún tipo. De feito, están dispostos a creer calquera cousa. E tamén me gustaría ser crítico co concepto de nativos digitais. Constantemente creemos que como naceron con un mando a distancia na man ou teñen un portátil ou un iPad desde os 2 anos, son nativos digitais e despois descubrimos que en realidade non saben facer case nada. E son víctimas fáciles dun uso pouco seguro e pouco eficaz das ferramentas TIC. Entón, eu creo que hai que fuxir dos estereotipos, todos os prexuizos que podamos ter, enfrontarnos á realidade. E a realidade, eu creo que, enseguida, unha das primeiras cousas que facemos é pedirlles que lean, e cando escoitamos ler a unha persoa sabemos se está entendendo o que lee ou non. Ben, outro tema que queremos poner sobre a mesa e tradicionalmente a escola de educación a educación considerábase o gran ascensor social. Un discurso moi extendido na sociedade actual é que os estudantes, especialmente na adolescencia, mostran desinterese cara a educación. Teñen expectativas baixas sobre a capacidade de educación para insercilos social e profesionalmente e prefiren opcións socioprofesionais con preparación máis curtas con modelos sociais como os deportistas de éxito ou os influencers. Como se experimenta isto nos centros educativos e de que forma poden a escola e a sociedade facer frente a esta sensación de baixas expectativas sobre o futuro dos xóvenes actuais? E a pregunta é, os rapaces valoran realmente as posibilidades que teñen na educación? Vale, pois, nada, eu agora mesmo estou dando clase nun CRA, o CRA ten educación infantil, e primeiro e segundo de primaria, e eu, non obstante, sí que vexo co alumnado pequeno, con idades, os meus alumnos e alumnas teñen idades entre os 3 e os 8 anos, sí que están moi motivados e sí que amosan moito interese. Eles participan continuamente, amosan un montón de curiosidade por todas as actividades que se lle formulan, e incluso, pois, se algún día faltan e están enfermos e nós facemos algo que eles non poden facer, pois, cando chegan á escola, eu tamén o quería facer e por que o fixestes, é dicir, que se nota que, e moitas veces, algún alumno ou alumna que se atopa mal e ti dixlle, pois, chamo a que te veñan a buscar, e non, é dicir, eles gustalles vir á escola e veñen á escola moi motivados. O que sí que noto é que sí que perden a atención e a concentración rápido, e sí que demandan que se estén cambiando a tipoloxía de actividades constantemente, é dicir, chámalles a atención, ti presentas unha actividade, eles están motivados e chamalle a atención, pero os 15-20 minutos xa queren cambio. E, sobre todo, tamén que demandan propostas novidosas. O primeiro día están motivados e están interesados moi ben, a segunda vez que se presenta, pois igual, o mesmo material, pero xa con unha variante, entón sí que xa vai perdendo un pouquiño esa motivación. Pero, polo xeral, sobre todo polas cousas novas e por todas as rutinas que se fan na aula, amosan un montón de interese. Nos, en todas as escolas, polas mañáns, facemos unha asemblea con diferentes rutinas de data, estación, e despois a asemblea ten a parte do faladoiro, de contar noticias. Pois o alumnado participa, temos que cortar as noticias, porque senón a asemblea dura entre hora e media, e tamén se interesan moitísimo polas noticias dos docentes, porque nós tamén temos que contar noticias, e hai veces que, pois, onte contei a miña noticia, pola tarde estiven na casa traballando, non teño moito máis que contar, pois hoxe non teño noticia, e non, eles amosan interese, queren saber a túa noticia, e dialogan moito contigo, entón eu nese sentido sí que non vexo pois esa falta de interese ou de participación. Sí que é certo que tamén neste sentido creo que estou nun contexto ideal, porque, claro, o alumnado pasa 5 anos na mesma escola, dende cuarto de educación infantil hasta segundo de educación primaria, as titoras das 4 escolas son moi estables, quer dicir que este alumnado, os de segundo de primaria, levan 5 anos coa mesma mestra.
Entonces, os compañeiros tamén son estables, porque cada ano só marcha o alumnado de segundo e entran alumnos novos en cuarto educación infantil. Entón, eu creo que, ao final, a escola é unha prolongación máis da súa casa. A relación coa mestra é moi próxima e todas as prácticas trabállase por proxectos. En cada trimestre levas a cabo un proxecto. Entón, nese sentido, sí que vexo o alumnado con curiosidade, con interese e con ganas. Sí que é certo que en todos estes anos, ademais de estar no CRA, sempre estiven nos cursos máis baixos de primaria e todas as experiencias son semellantes, que os nenos, e ademais que son super agradecidos e que valoran moito o teu traballo. Seguimos a orde coa CPI, entón. Pois eu concordo moito co que di a miña compañeira, no sentido de que tamén atopo esa motivación extrema nos cursos máis baixos da ESO. A verdade é que teñen un interese desbordante, polo menos pola materia de xeografía e historia. Creo que en xeral de todas maneiras, porque polo menos o grupo deste ano funciona moi ben. Sempre teñen preguntas, sempre queren saber máis, tampouco deixan avanzar a clase, pero non porque falen entre eles, senón porque preguntan moito, e eu creo que iso é moi positivo. Entón, sí que atopo tamén esa motivación que comentaba Antía nos cursos máis baixos, polo menos. Sí que é certo que, según imos ascendendo, atopo quizáis unha maior falta de interese, ou non sei dicir falta de interese, diría... un conxunto de motivos para non estar tan centrados no que é a súa educación. Eu creo que tamén iso parte desa situación que vive a xuventude hoxe en día. A hora de, falamos de precariedade, de paro, de complicacións para crear un proxecto vital sólido. Por iso creo que a clave aquí nesta cuestión está en tamén cambiar o enfoque que temos respecto á xuventude, non? Creo que esa xeración, ou a miña xeración, inclúeme aí, tamén vive moitas críticas constantes, no sentido de que moitas veces adopta este discurso de que non queren traballar, a xuventude de hoxe en día non é a de antes. Eu creo que aí ante eso adoitamos caer un pouco no binomio criminalización por un lado e infantilización, sobre todo cando xuntamos un pouco con algúns conceptos un pouco na liña da xeración de cristal, non? Eu aí tamén quería dicir que moitas veces non escoito facer unha autocrítica por parte da xeración que tamén educou ou educa esa suposta xeración de cristal, non? Por iso eu creo que a clave en texto, aparte de cambiar o noso enfoque, é centrarnos nos aspectos positivos que ten a xuventude, que creo que son moitos. Hai un filón, hai unha potencialidade que temos que aproveitar. Son a xeración que máis se moviliza polo cambio climático, polo feminismo, tamén a que máis sensibilidade ten pola cuestión da saúde mental. Eu creo que temos que aproveitar eso, non? Como tento facelo dunha maneira crítica, a hora tamén de responder a todos estes problemas que vive a xuventude de hoxe en día, a partir de situacións como a que van vivir próximamente na materia de economía en cuarto da ESO. É unha actividade que consiste en facer unha investigación respecto á situación socioeconómica que vive a xuventude en España e en Galicia hoxe en día. A partir de aí, imos abrir un debate no que unha das respostas clave ou unha das cuestións importantes é como afrontar estes problemas que vive a xuventude de hoxe en día. Tamén creo que temos que poñer o foco en aportarlles ferramentas e recursos para facer fronte a estas situacións reais que van vivir próximamente ou que viven hoxe en día. No sentido de centrarnos en cuestións como a boa autoestima. Comento porque a comezos de curso pasei unha especie de enquisa ao meu alumnado e a miña sorpresa foi que moitos deles non sabían dicir 3 cousas boas acerca de si mesmos ou mesmas. Rapidamente, de todas maneiras, sabían dicir 3 rápidas, eso seguro. Entón, eu creo que precisamente poñer o foco nestas ferramentas, nestas habilidades, son as necesarias para facer fronte a estes retos que a xuventude de hoxe en día. Por iso creo que cambiar o enfoque é algo necesario, porque se quedamos únicamente na crítica constante, polo menos na crítica constante, o único que imos é xerar desconfianza na poboación adulta e sobre todo tamén desesperanza no futuro, que eu creo que son cuestións que de manterse de maneira constante non axudan a que podamos ofrecer unhas expectativas altas á xuventude do século XXI.
estou de acordo co que din os compañeiros. Por abundar un pouco, eu creo que é certo que se presentan este tipo de situacións de desmotivación con moita máis frecuencia en estudantes que non teñen éxito académico ou que xa non se ven con posibilidades de cursar estudos superiores. Estudantes que acaban a formación profesional básica ou en algún programa de diversificación curricular, e que neste caso sempre tratan de comentar que buscan atallos ou camiños rápidos para topar o éxito económico e o recoñecemento social. Son eses alumnos que en segundo deso teñen xa 14 suspensas e dinche que en realidad van ser gamers, youtubers, ter unha cadea de restaurantes, ter éxito coas criptomoedas ou un ocurrente do curso pasado que quería ser propietario de centrais nucleares. Pero pertencen á mesma xeración moitos estudantes que se empregan a fondo e que dispoñen de recursos educativos impensables para nós no século pasado, no final do século pasado. O acceso á información nunca foi tan doado, pero iso dáse nun contexto no que se perdeu o pudor da ignorancia, da que moitos fan gala sen rubor, e falo tanto de docentes como de discentes. Entón, a miña previsión para o futuro é que se vai a producir unha escisión moi importante entre xente moi preparada, sobretitulada incluso, e xente que vai carecer dos rudimentos máis básicos para enfrontarse aos retos vitais. O seguinte tema que queremos poner para debate é un clásico na relación da profesión esta de profesor, que é a relación cos pais. Entón, a relación entre escola e familias vese sometidas a tensións frecuentes. As familias, ás veces, pretenden delegar nas escolas unha parte da súa responsabilidade sobre a educación dos fillos. Pola súa parte, os profesores, ás veces, ven con receos que os pais pretendan influir sobre os proxectos educativos das escolas. Deste xeito, os desacordos entre familias e escolas son frecuentes. Como viven esta situación os profesores e cales son as vías para atopar proxectos comuns para a educación dos xoves? Esta é a pregunta, pero eu quería engadir aquí unha cousa que estamos vendo nalgúns gobernos que participa a extrema dereita, querían introducir o que se chama o PIN parental, é dicir, que os pais podan controlar os contidos que se dan nos centros. Creo que tamén deso podíamos falar. Sí, ao fío do que comentabas, a ver, eu creo que nese sentido é un diálogo dentro da comunidade educativa entre os distintos axentes que forman parte dela, obviamente é necesario. Tamén se queremos fomentar esa relación fluida e necesaria coas familias, non? Pero obviamente eu creo que non podemos partir dunha situación na que eles sexan os que toman as decisións, no sentido de que ten que ser o profesorado ou os axentes máis inseridos dentro do que é o mundo da escola os que leven un pouco a voz cantante, non? Obviamente, iso non significa renunciar a dúas cousas elementais a hora de buscar tamén proxectos comuns, que é o tema da comunicación, por un lado, e a busca de entendemento. Cousas que a priori poden parecer sinceras, pero que realmente no día dos centros eu creo que é bastante complexo de atopar moitas veces, porque aquelas persoas ou figuras que máis necesitan estar presentes neste tipo de xuntanzas ou formar parte deste diálogo, moitas veces non está presente. Respecto ao tema dos proxectos comuns, eu creo que é necesario partir aí das evidencias científicas cos que contamos, é dicir, saber cales son esas prácticas educativas exitosas e compartilas tamén co resto da comunidade nos espazos de diálogo, de debate que podamos crear en xuntanzas con institutos cercanos ou con características semellantes, porque tamén temos que entender que o que funciona nun instituto non ten por que funcionar noutro. Nese sentido, se es da cidade, son totalmente opostos ou diferentes ao que pode haber nun CPI, como no que eu imparto docencia, non? Obviamente, a parte de todo isto, sería necesario un compromiso por parte de todos eses axentes, non só de profesores ou profesoras que queiran levar a cabo os proxectos ou dunha dirección que abogue por esa vía, senón tamén por parte das familias, das titorías ou de outros axentes, quizáis con perfil máis institucional, falo dos concellos ou de outras organizacións que enriquezan a educación que podemos impartir nos institutos, non?
Por exemplo, como idea, agora mesmo estou desenvolvendo un proxecto en colaboración coa Mancomunidade de Ordes na materia de economía que consiste en que o alumnado ten que, bueno, digamos que agora estamos un pouco en proceso de formación e investigación, saber que é unha cooperativa como modelo empresarial, os valores que hai detrás dese modelo, e tamén coñecer un pouco acerca das habilidades sociais necesarias para moverse un pouco no mundo empresarial ou facer fronte aos conflitos que son habituais neste mundo. E a partir de aí, levar unha idea á práctica, unha idea que responda a un reto que garde relación coa contorna, un pouco nesa relación coa educación a través da experiencia da que falaba antes. Entón, eu creo que é un proxecto que pode ser significativo, que de momento está funcionando ben, vexo un alto nivel de motivación no alumnado, e creo que precisamente nesas posibles prácticas exitosas ou naquelas que xa coñecemos, onde pode estar a chave para fomentar unha maior relación coas familias, a que se elas ven que estes proxectos son beneficiosos para os seus fillos e fillas, dende logo que creo que imos conseguir unha maior implicación pola súa parte neste proceso educativo que viven os seus fillos e fillas. Pois estou totalmente de acordo con Juan Antonio e el falaba da comunicación e nese sentido, como eu estou nun centro rural e ademais non hai transporte escolar, entón todo o alumnado traeno as familias a primeira hora e recolleno a última. Entón sempre entran na escola e todas as mañás hai eses 5 ou 10 minutos que mentres que traen ao neno nena, pon as zapatillas ou coloca a mochila, sempre falamos coas familias e a verdade é que eu penso que iso que lle axuda a implicarse na escola, a saber que estamos facendo e a establecer unha relación máis fluida. Despois tamén, nos os proxectos sempre os iniciamos cunha nota ás familias que escribo ao alumnado na que lle explicamos o tema sobre o que vai ir o proxecto e lles invitamos a que traian calquera cousa que este relacionado co proxecto á escola, ben sexa un obxecto, ben sexa unha experiencia, e mesmo, por exemplo, nun cole no que estiven hai 2 anos estábamos traballando o corpo humano, pois a nai dun neno da clase era fisioterapeuta, pois fíxonos unha sesión de, por exemplo, adaptado ao control postural, como nos tiñamos que sentar, como tiñamos que colocar a mochila. Entón, iso, sempre procuramos, na medida do posible, pois que as familias participen e sexan conscientes do que están facendo os nenos e as nenas nas aulas. Agora, este ano, no centro, comezamos cun programa da Consellería, Lectura e Familias. Entón, nas tardes de biblioteca, que os martes facemos unha dinamización lectora, pois organizanse as familias e preparan eles un conto e despois como traballar o conto. Outra iniciativa que me parece boa e que está agora mesmo en moitos centros pois son as escolas de nais e pais. Nos mañá, por exemplo, temos unha formación, familias e profesorado para a xestión dos conflitos e dos berrinches cos nenos de educación infantil, e o que sí que xa vexo que sí que temos algunhas dificultades, por exemplo, é relacionarnos coa máis participación da comunidade, pois que o Concello, as asociacións, sí que facemos algunha cousiña, por exemplo, con unha protectora de animais, Gato Can, que sí que ven ás diferentes escolas, explica as súas funcións, ou, por exemplo, algunha visita a panaderías da zona para traballar o proceso de elaboración do pan, pero sí que penso que o tratarse dun centro rural, que isto ainda se podería estas potencialidades deberían sacárselle aínda maior proveito, e, sobre todo, a relación cos centros adscritos. O alumnado marcha en segundo de educación primaria, é dicir, comezan en terceiro nun CEIP. Entón, eu aí sí que vexo que habería que traballar un pouquiño máis a relación entre o CRA e o CEIP, e incluso tamén cando estiven nun CEIP, entre o CEIP e despois o IES. Entón, eu penso que todos eses cambios, escola infantil, CEIP e despois CEIP, IES, que sí que tamén deberíamos traballar un pouquiño máis esas relacións. Bueno, eu creo que é un asunto de enorme actualidade esta cuestión da relación entre a escola e as familias. Hai un dato que a mí me sorprende, que é a cantidade de docentes que abandonan a profesión o mesmo día que cumplen 60 anos. E moitos deses docentes afirman que non o fan polos rapaces, senón que o fan en moitas ocasións pola relación coas familias. Hai un tema de actualidade. Hoxe, se vedes os xornais, vedes que houve unha manifestación no IES do Milladoiro
donde por primeira vez se reunían docentes, persoal non docente e familias para manifestarse. Dixo aí para que lle botedes unha ollada ao xornal de hoxe. A miña experiencia neste eido é bastante diversa, porque, ainda que se acostuma a destacar que son frecuentes os desencontros entre docentes e proxenitores, compre deixar claro que son moitas máis as ocasións nas que se producen espazos de diálogo respetuosos e fructíferos, desde o meu punto de vista. E os desacordos soen vir cando algunha das partes perde de vista o verdadeiro obxectivo da educación, que é o estudante, o mellor para o estudante. As posicións encontradas, belixerantes, de reclamacións e dereitos mal entendidos, conducen ao conflito e a vítima é, unha vez máis, a persoa en formación. Deberían promoverse moito máis no noso país actividades de voluntariado e estimular a participación en proxectos extraescolares ou en participación en campamentos. Por exemplo, a Secretaría Xeral de Xuventude abriu agora o que se chama Primavera Xove, que consiste en que os rapaces poden ir a campamentos de fin de semana por un módico precio de 25 euros. En realidad, a veces, costanos atopar rapaces que queiran participar, non é unha cuestión de cartos, non? É unha cuestión de que en moitas ocasións propoñemos proxectos e os rapaces din, é interesante, pero non vou. Entón, de alguna forma, temos que, como di unha profesora que está por aí sentada, temos que recuperar a ilusión, non? O principal objetivo dos docentes é conseguir que entre todos nos animemos a recuperar a ilusión, porque sin ilusión non imos a ninguna parte, non? Se acabamos convertidos en transmisores magistrais de contidos, estamos perdidos. Eu, cando recibo algunha familia, empezo sempre por afirmar que a familia e máis os docentes temos o mesmo objetivo, que lle vaya ben ao seu fillo. Se partimos dese inicio, podemos chegar a alguna parte. Se empezamos a denunciarnos, a agravarnos e a ofendernos, non chegaremos a ninguna parte. O tema que está de plena actualidade é a utilización das pantallas na aula, tanto dos móviles como das tablets. Houve países como Finlandia que puxeron en práctica fai anos a utilización das tablets na educación e tuvieron que retiralo porque ven que había problemas, os rapaces non aprendían a escribir, había problemas ca caligrafía, cartografía. Bueno, aquí hai xente que está a favor, xente que está en contra, están prohibíndose a utilización dos móviles en clase e quería saber a vosa opinión a ese respecto. Ben, cambiamos o turno. Ben. Pois eu afirmo que é fundamental que se entenda o valor meramente instrumental das TIC e que conste que son un profesor que se utiliza constantemente. Non son un fin en si mesmas nestes niveis educativos, falo da ESO de bacharelato que é onde eu traballo, senón unha boísima ferramenta cando se emprega ben. A realidade demostra que nos primeiros cursos da ESO, nos grupos de alumnado, grupos de WhatsApp de alumnado, nos grupos de WhatsApp de pais, e cando son usados para realizar grabacións non consentidas ou pantallazos e similares, provocan gravísimos problemas de convivencia. Eu non son defensor dun método ou dun modelo prohibicionista, pero sí que abogo por restringir e por promover e educar en boas prácticas. Hai moitísimas experiencias que nos demostran iso, o sea, a actualidade está aí. Eu mañá vou a recibir a unha persoa que declara que tivo unha reunión co titor e que o grabou sin coñecemento dese titor ou desa persoa que estaba instruindo un expediente, etc. Eso pasa constantemente, non? E creo que é un flaco favor que nos fan as tecnoloxías aí. En ocasións, moi a menudo, os pais aparecen preocupados falando de que tiveron acceso aos chats, aos grupos de WhatsApp dos seus fillos, onde se ofende moi gravemente, onde se provoca a exclusión de determinados alumnos porque son diferentes, porque son tímidos, etc. Creo que por aí imos moi mal. Creo que é unha ferramenta maravillosa. Creo que a Consellería actuou moi rápido porque foi unha cousa que se fraguou nas últimas Navidades e o día 8 de xaneiro de repente deronlle unha volta e prohibiso completamente o uso dos móviles nos centros de ensino, agás para actividades pactadas previamente entre o profesor e o alumnado. Pero creo que máis que un modelo prohibicionista deberíamos ensinarlles a utilizalo, non? Porque se yo prohibimos no instituto, despois pola tarde volven a casa ou siguen utilizando mal, pois non fixemos nada.
Estou totalmente de acordo con Suso en que temos que educar na utilización das tecnoloxías. Eu tampouco estou a favor da súa prohibición. Eu penso que na aula que teñen que combinar materiais de todo tipo, porque eu creo que todos teñen vantaxes e desventaxas, e ademais que haberá alumnos e alumnas que as tecnoloxías lle axudarán a acceder a certa información, porque combinan a imaxe, o audio, a interacción. Entón, iso, eu penso que non hai que abusar delas, pero sí que tampouco prohibilas. E o que vexo é que o tema das tecnoloxías é un reto que nós temos como sociedade e que non é únicamente dos mozos ou das mozas ou do noso alumnado, senón que nós tamén, como adultos, tampouco non facemos un uso correcto das tecnoloxías, temos tamén dependencia dos nosos dispositivos tecnolóxicos, cheganos un WhatsApp, estamos nunha mesa comendo e xa temos a necesidade de mirar o teléfono, moitas veces usamos o WhatsApp para cousas de traballo, sexa a hora que sexa ou calquera día da semana. Entón eu penso que o tema das tecnoloxías é un tema transversal e que afecta a toda a sociedade e que tampouco os nenos e nenas tampouco non teñen modelos e non teñen moitos referentes de bo uso das tecnoloxías, porque mesmo nós estamos facendo moitas veces un mal uso dos dispositivos e das ferramentas. Perfecto, grazas. Concordo totalmente cos compañeiros. Eu creo que aí a idea dun enfoque prohibitivo é dar as costas a unha realidade que leva connosco moito tempo e que temos que abordar. Senón o que imos obter é adolescentes ou futuros adultos que non saiban aproveitar todas esas potencialidades que ofrecen as novas tecnoloxías. Poderíamos estar falando moitísimo de todos os usos problemáticos ou todas as consecuencias negativas que se derivan do seu uso, pero eu creo que aí, nese sentido, poñer o foco nas boas prácticas ou nos aspectos positivos que ofrecen é elemental tamén, non? Vendo aí esa potencialidade enorme que ofrecen. Non só a hora de falar de seguridade ou dun uso responsable, senón tamén poñendo foco en cuestións como son os dereitos na rede, que moitas veces eles non coñecen, o tema da propia prevención, antes de falar de seguridade, previr, non? Tamén de que eles desenvolvan as capacidades e as habilidades que eu creo que é esencial a hora de facer un uso crítico, seguro e responsable de todo iso. É dicir, que eles aprendan, por exemplo, a autorregularse ou autoxestionar o tempo que fan das redes sociais ou da pantalla é esencial. Fora diso, como tento fomentar tamén vías alternativas de uso das redes sociais, das novas tecnoloxías na aula, a partir do que poderíamos chamar as micronarrativas digitais, por poñer unha idea, que o alumnado teña que crear un meme sobre unha etapa histórica ou sobre unha cuestión de actualidade, como pode ser o cambio climático. Non só teñen que elaborar eles mesmos o meme, senón despois teñen que explicalo, expoñelo con profundidade diante da aula, para que traballen habilidades comunicativas por un lado e tamén que amosen que comprenden o que están facendo, é dicir, o que insiren dentro do meme. Despois diso, a idea é que o compartan, é dicir, que coloquen, que impriman o meme e o coloquen en algún espazo do instituto para que o vexa o resto dos compañeros e compañeiras do centro. É unha actividade que parece significativa cando reciben a noticia de que van ter que facer un meme e quedan así un pouco sorprendidos porque, claro, é un formato moi familiar que les dominan moito máis que a mí e, por outro lado, tamén é moi significativo no sentido de compartilo. Chama a atención do resto de persoas que ven por aí diante nun espazo que supostamente para eles é un pouco máis formal, algo que atopan tamén fora do instituto. Entón, eu creo que se somos capaces de traballar estas habilidades, estas competencias, tratarlo tamén dunha maneira transversal, eu creo que vai estar a clave para que eles aprendan a afrontar estes retos que supoñen as novas tecnoloxías hoxe en día. Ben, eu quería aproveitar para saber a opinión dos profesores, outro debate que está aí, a veces aparece, a veces non se fala,
Pero sí, estes días volvín a ver que se fala dele outra vez. O proxecto que hai, algunha idea que hai de alguna xente que propón prolongar o ensino obligatorio hasta os 18 anos. Quería saber a vosa opinión ao respecto. Aquí pasou o NXB, era obligatorio hasta os 14, cantada en vigor da 11 foi hasta os 16, e hai, en algún país, está así, non? Quería ver a vosa opinión de como estaría no instituto, supoño, un alumno de 16 a 18 anos, por obligación, digo. Que pensades a este respecto? Sei que non estaba prevista a pregunta, pero bueno. Bueno, a mí me parece moi interesante, por suposto que o alumnado se forme non hasta os 18, non hasta que faleza, non hasta o pasamento. Pero creo que habría que modificar o sistema educativo. O sistema educativo actualmente é un verdadeiro fracaso para o alumnado que está ali simplemente estabulado, permítaseme a expresión, non? Entonces asistimos a escenas todos os días na formación profesional básica e similares, donde alumnos alérxicos ao pupitre pois son sometidos a unha tortura de 32 horas semanais teóricas, non? Existiron modelos anteriores que se desbotaron, como o PCP, o Programa de Cualificación, donde realmente se combinaba un tempo teórico na aula con un tempo práctico en empresas do máis diverso, non? Que era moito máis acaído para alumnado, destes que lle costa moitísimo, pois permanecer nunha actitude correcta na aula durante 32 horas semanais. Entón, sería estupendo, certamente, promover a formación do alumnado e da nosa sociedade o maior tempo posible, pero se formulamos ou propoñemos modelos educativos diferentes ao actual, non? Que é un modelo que vai dirixido a que aqueles que non van ben pois vayan a un atallo que é a formación profesional básica, despois vayan ao ciclo medio e se convirtan en perfectos traballadores de algunha especialidade, non? Encima vendemos como un éxito, non? Porque cada ano son máis os miles de rapaces galegos que forman parte da formación profesional. Bueno, eso admite máis dunha lectura. Sí, en liña co que comenta Suso, eu creo que é certo que o alumnado que renuncia a rematar os estudos da ESO, lóxicamente queda moitas veces nunha situación de desprotección social, por dicirlo de algún xeito, moi grande. Obviamente eu concordo con que ante a desmotivación que leva a moito alumnado a coller o itinerario da FP básica moitas veces porque son incapaces de sacar pola vía normal, pola vía, digamos, habitual, por chamarlo de algún xeito, a eso, buscan outras alternativas, non? O que pasa é que eu creo que, como comentaba o compañeiro, non podemos quedarnos aí. Non podemos, obviamente, dar as mesmas respostas de sempre a problemas distintos. Nese sentido, diversificar un pouco as posibilidades que ofrecemos dentro da educación ante estes problemas ou estas situacións necesarios se queremos dar unha resposta efectiva a estes rapaces e rapazas que moitas veces pois non atopan no que é o espazo dun pupitre cunha aula normal o lugar onde realmente aprender e continuar formándose, que debería ser o obxectivo a perseguir, non? E a acadar. Sí, eu estou totalmente de acordo co que dixeron os compañeiros e coincido en que habería que reformular e buscar outras alternativas porque na actualidade os índices de fracaso escolar pois siguen sendo moi altos e de alumnado pois que agora mesmo que non encaixa no sistema tal e como está concibido. Entón eu creo que non se trata só da idade de prolongar ata os 18, senón iso, de ver de reformulalo e ver como todo o mundo pois que teña cabida e que poida desenvolverse pois do mellor xeito posible. Moi ben, pois agora, se os parece, iniciamos o debate. Aqueles que queran facer unha pregunta, aquí estamos para a resposta. Quero recordar a Jesús que o primeiro programa para os que obligatorio chamábase Programas de Garantía Social, xa o nome asustaba, Ante todo, muchas gracias a los colegas que han desarrollado una espléndida mesa redonda, tanto el moderador como los tres intervinientes. Hablo como persona que ha sido profesor durante casi 50 años en bachillerato y en la universidad. Y he echado de menos en este debate una
una cuestión que me parece muy importante y quizás sería la raíz de todas las demás. La formación de los profesores. Cómo se hacen, cómo hacemos los profesores. Yo he sido profesor y no me enseñaron a ser profesor. Aprendí a ser profesor dando clase durante más de 50 años. Y creo que eso no sé si está remediado en el sistema actual. Facemos unha revisión cronolóxica breve, se vos parece. Eu son o máis maior, digo, eu fixe no ano 1989 aquilo que era o CAP no ICE, evidentemente, pois aquilo era un puro trámite, non? Eu creo que as cousas melloraron bastante, hoxe Pepe podría falarnos moito diso, e creo que a formación é bastante boa, mellorou bastante. Pero creo que a veces o problema está despois no que é as probas de acceso á función pública. Non? Moitas veces nos centros sorprendémonos ao ver determinadas persoas que superaron unhas probas e que seguramente dominen moi ben certos contidos e sexan expertos en algunha rama do saber. Pero creo que ser docente é algo bastante máis complexo que dominar unha rama do saber. Pero sí que estou convencido de que actualmente, bueno, o máster do profesorado, do que poderán falar moito mellor os meus compañeros que tiveron a sorte de disfrutalo, porque o que tiven foi, nada, uns meses de unha especie de paripé. Despois levaronme a un instituto e eu pensei que un autor de filosofía se explicaba nunha soa sesión de 50 minutos. Actualmente en 50 minutos apenas poño a introducción, ¿no? Podemos ver como evolucionou. Gracias. Ben, un pouco na liña do que comentaba Suso, eu creo que, dende logo, a formación do profesorado avanzou de maneira evidente, pero, obviamente, a vista destes 2 anos de experiencia é insuficiente. Creo que ten que haber unha diversificación a hora de tratar determinado tipo de contidos que garden un vínculo co que é o mundo das relacións dentro da aula. Un pouco na liña do que comentaba antes do profesor como un xestor de situacións de conflictos propios da aula, que son o que ao final permiten que un poida impartir eses coñecementos. Tamén creo que, obviamente, aí o período de prácticas, por exemplo, eu botei en falta un tempo máis longo para ver esas situacións reais, non só nun único centro ou con un único profesor, senón tamén con outros docentes ou institutos de distintas características. Porque, por exemplo, non vexo tampouco nin sequera mal que un docente ao comezo da súa experiencia ou tamén máis adiante entre noutras aulas para ver como se traballa e ver como hai distintos estilos comunicativos ou distintas maneiras de ensinar. Porque, ao fin e ao cabo, eu creo sobre a práctica, tamén non únicamente na teoría, onde ti podes recoller moito máis para despois, digamos, sembrar. Eu poñería entón o foco aí, un pouco en que non só tamén concordo na idea da oposición como forma de volcar uns contidos que obviamente son necesarios, pero boto en falta ir un pouco máis alá no que é o mundo máis real, por decirlo de algún xeito. Se me permitides, quería engadir, apuntando o que decía o meu compañeiro, cando se reformou o ICE, falouse do máster de docencia, algúns pensamos que podía facerse tipo MIR, a educación, non? Que os rapaces iban a estar fundamentalmente os alumnos nos centros. Eu penso que o problema é, o que comentabas ti, ten pouca práctica nas aulas e demasiado contido teórico. Eu o único que boto en falta é que os profesores que están facendo o máster de docencia teñan máis presencia nun instituto, teñan máis horas de presencia para ver que é a realidade de estar na aula. Simplemente anotar isto. Nada, simplemente engadir que estou de acordo cos compañeiros, eu tamén penso que, bueno, que mellorou, sí que é certo que o período de prácticas comparto, que debería ser máis longo, non obstante, e como dicía antes na miña presentación, que eu sigo algo vinculada coa universidade, estou nun grupo de investigación, sigo vendo
certa desconexión, ben entendida a palabra, entre a universidade e a escola. É dicir, vexo certa desconexión entre parecenme dous mundos que estamos falando do mesmo, pero que están un pouquiño separados. Entón, aquí falábase de boas prácticas. Eu penso que nos graos que hai que achegar esas boas prácticas, que deben ir docentes a expoñer o traballo, que fan máis alá do período de prácticas. Ademais das prácticas, agora na universidade hai outros mecanismos, como, por exemplo, pode ser o aprendizaxe e servizo, e sí que é certo que se están facendo cousas, de que os estudantes planifican obradoiros, unidades didácticas e despois poden experimentalas nos centros educativos, pero sí que vexo iso, certa desconexión e que se debería establecer unha relación máis directa. Da universidade deberían estar máis en conexión co que se está facendo nos colexios, nos institutos, e moitas veces tamén me dá a sensación de certa crítica dende a universidade cara á escola, e que non sempre me parece que sexa realmente así. Brevemente, porque xa a primeira pregunta vai un pouco no sentido e onde quedachedes antes no que iba a facer a miña pregunta. Se fala da formación do profesorado. A min me chama a atención que o novo docente que está aí na mesa menciona ao principio a necesidade de cambio de paradigma para o ensino no século XXI. Eu fui asesora e formadora de profesores e a principios do século XXI, antes de que chegara o XXI, xa se falaba de que había que preparar o profesorado para un cambio de paradigma para a chegada do século XXI. Se falaba dun enfoque centrado no alumnado, etc. Cousas que falachedes aí e moi ben. Entón, a miña reflexión é que factores afectan o que a no primeiro cuarto do século XXI sigamos facéndonos este plantexamento. É dicir, que pasou en 30 anos, que o profesorado non engancha, que a administración non proporciona formación, e creo que a formación do profesorado é o tema clave, inicial e permanente. E falaba desde a formación inicial, do máster, o CAP, bueno, algúns fomos titores, docentes do CAP, e efectivamente se falaba dun máster que mellorara o contexto do CAP. Pero que pasa coas prácticas docentes? Aquí falaban os novos docentes da necesidade de ter máis prácticas, pero que pasa cando chegan os novos e as novas docentes a un centro e fan as prácticas con un docente que está todavía no século XX e non nin siquiera a finales do século XX? Non sei se entendemos a pregunta. Sí, respondendo un pouco a esa cuestión, eu penso que cando tes un proceso de prácticas despois durante o máster tan breve como que eu vivín, incluso un pouco entrecortado pola pandemia que vivíamos nese momento, non tes unha, digamos, perspectiva demasiado amplia do que é a educación. Bueno, tes unha idea de que vas ali un mes a ver un pouco como se imparten as aulas, e despois, supostamente, tes outro mes para, no mellor dos casos, implementar, pois, como comentaba a Antía, unha unidade didáctica que ti tiñas desenvolvido, non? Pero creo que eso non é unha formación o suficientemente longa como para ver o que se vive no día a día das aulas. Eu creo que para iso é necesario un tempo máis extendido no tempo. Respecto ao tema do cambio de paradigma, eu comentei ese asunto porque moitas veces cando un chega aos institutos despois de sacar a oposición, nun primeiro momento escoita expresións do tipo, bueno, é que agora temos que mediar nos asuntos, nos problemas de convivencia que hai, nos numerosos conflitos que hai coas redes sociais e coas pantallas, que case parece que temos que facer de psicólogos, non? Entón, eu escoito moitas frases deste tipo que amosan unha especie de crise de identidade docente a cal eu facía referencia por iso, non? Porque creo que hai unha parte dos docentes que ainda non rematan de aceptar que a situación cambiou fai tempo. É dicir, o tema da convivencia cada vez está máis presente, é algo que hai que abordar se queremos construir aprendizaxe. O tema das pantallas leva connosco dende fai 20 anos, máis ou menos, cada vez dunha maneira máis evidente, xa cando entran as inteligencias artificiais nestes últimos momentos. Entón, eu creo que hai que asumir que hai un cambio e que temos que aprender a adaptarnos. En ese sentido, obviamente que a formación do profesorado está en constante cambio.
as distintas formacións que recibimos hoxe en día tamén o amosan. Pero creo que tamén temos que ser críticos con eso, non renunciar a buscar puntos de mellora ou de adaptación a unha realidade que cada vez está en constante cambio. Por iso tamén as respostas que podíamos dar fai 20 anos non poden ser as mesmas que podemos dar nestes momentos. Nada, estou de acordo co meu compañeiro e en relación á pregunta que formulabas de un pouco de que era a culpa si da administración, da formación ou de que, claro, eu penso que moitas veces tamén o cambio require cambiar, valga a redundancia, moitas cousas e só por citar un exemplo. Eu nas escolas nas que traballei tiña libros de texto e a min, por exemplo, gustaríame traballar sen libros de texto, pero a realidade é que como docente provisional ata que eres definitiva chegas a un centro en setembro e os libros de texto están seleccionados no mes de xuño, co cal, por exemplo, ti empezas en setembro e se ese centro decidiu utilizar libros de texto, ti tes que utilizalos ou prescindir deles, pero hai familias que fixeron un desembolso, por exemplo, deses libros de texto. Agora, coa LOMLOE alúdese o traballo por ámbitos. Nalgúns centros están aprobados os ámbitos e síguese traballando, por exemplo, con libro de texto por materias, algo que me parece inconcebible. Entonces, Inspección Educativa aproba uns ámbitos e despois a realidade que tamén hai unha listaxe de material escolar da que é coñecedor que cada materia ten o seu libro de texto. Entonces, ao final, como artellamos un traballo con ámbitos no que a principal ferramenta é o libro de texto e que non é e que é por materias. Entón, claro, ao final son moitas cousas e un entramado no que moitas veces é difícil ver que se pode facer para cambiar a situación. Para non estendernos moito, porque creo que está xa moi ben respondida a pregunta, eu quería transmitir, sobre todo, a idea de que non se leve unha visión tan negativa do ensino actual. O sea, tamén ocurre a normalidade que se produzan unhas clases estupendas e xa estupendos profesionais na maior parte das horas nas que se desenvolve o ensino tamén. O sea, non vayamos a pensar que ahora as clases son un lugar tremendo donde a duras penas se sobrevive fronte aos ataques das familias e do alumnado, o sea, en absoluto, non? No noso centro, que non é exemplo de nada, pero é un centro como a calquera outro, pois na maior parte da xornada lectiva producense unhas clases onde hai uns docentes implicados que intentan facer o mellor posible con unha boa parte do alumnado que responde. Que hai problemas? Por suposto, é donde non. Si, eu quixera referirme ao proceso de selección do profesorado e o tema de oposición funcionario. Bueno, o tema de funcionarial ou estatutario, como existe, por exemplo, na sanidade, bueno, ese é un tema de moito debate, pero si no tema da selección do profesorado para cadar unha plaza de funcionario, si se valora realmente as capacidades e as habilidades sociais e as habilidades de empatizar cos alumnos, de comunicación, etcétera, etcétera, ou estamos todavía na fase de verbalizar os temas, etcétera, etcétera. É dicir, este tema de selección de profesorado implicaría efectivamente que as prácticas se fixeran antes e se evaluara aos profesores antes, para logo despois poderlos considerar na oposición correspondente ou na selección correspondente. Isto realmente é un tema importante ou vedes que a situación actual de selección de profesorado deste xeito de oposición é a idónea? Bueno, ao mellor hai aquí profesores que foron tribunal de oposición e poden contestar mellor que nós. Eu nunca fui un tribunal de oposición, afortunadamente. Eu sí que podo falar do procedimento. O procedimento é que, como sabedes, os presidentes de tribunal nomeanse digitalmente, non a dedo, e despois as persoas do claustro están mirando aí que non me toque, a ver onde busco unha excusa, non? E vese como unha especie de condena a sufrir o mes de xullo sin vacacións, estar ali soportando 20 tantos días que pasen canto antes, non están precisamente entregados a seleccionar.
Eu non coñezo tan a fondo o proceso de oposición, pero me parece que o que vostede di de seleccionar esas aptitudes, esa empatía, esa capacidade de traballar, non recordo ninguna proba que se centre niso, non? Ainda así, bueno, tamén debo decir, por dar un lado positivo, que esta semana pasada entregamos 3 títulos de funcionario de carreira no noso centro, entonces vou falar de algo concreto. Esas 3 persoas que recibiron o seu título de funcionario de carreira son estupendos profesionais, según ven demostrando este curso. Eso non significa nada, son 3, pero eses sí que o están facendo ben e sí que superaron o proceso e son extraordinarios profesionais. O procedimento, sí, seguramente ten moitos defectos e podería mellorarse desde o meu punto de vista. Sí, estou de acordo con Suso e o que comentaba das habilidades de empatizar e de comunicación, sobre todo, valóranse fundamentalmente na segunda parte, que sería na defensa da unidade e da programación didáctica. E que está pasando? Que nos últimos anos de oposición o gran cribado faise na primeira parte, que son nos temas e nos casos prácticos. E despois, realmente, as persoas, é dicir, aí faise o gran cribado e despois pasan pouco máis persoas que número de prazas hai. Entonces, prácticamente, agora mesmo a segunda parte está determinando moi pouco. Ao final, o que está facendo realmente a selección do profesorado é a primeira parte. E, efectivamente, a primeira parte é unha parte fundamentalmente memorística de temas e de suposto práctico. Sí, un pouco nesa liña, por ser breve. Claro, eu vexo aí unha dificultade a hora de como valorar esas habilidades sociais necesarias na aula, non, para impartir clase, nun proceso selectivo. Claro, eu aí topo dificultades para atopar unha resposta clara, porque sí que é certo que des na segunda parte do exame algo que podemos intuir, pero realmente eu creo que tampouco é exactamente o mesmo expoñer unha unidade didáctica que ti tes deseñado, non, con a serie de actividades, porque pode ser un moi bo comunicador, pero despois a hora de relacionarte co alumnado ter dificultades, non? Ou a hora de empatizar ou xestionar según que conflitos. Claro, aí tamén a outra cuestión que nos podemos facer é algo que un ten que aprender previamente, antes do proceso, ou ir adquirindo un pouco esas habilidades cando un se enfronta a esas situacións, porque, claro, se un non está, digamos, inserido dentro do que é a realidade da aula e non coñece determinadas situacións, a primeira vez cando tens que facer fronte a eso, obviamente, o mellor non tes as ferramentas necesarias para afrontar ese problema, non? Entón, claro, eu creo que é unha cuestión complexa e que o actual modelo non resolve, polo menos eu creo que dunha maneira totalmente óptima. Senón que hai moitas cousas que quedan aí un pouco no aire que eu creo que sería necesario abordar en algún momento. Hay una cuestión que no es habitual que salga en las mesas redondas que hablan sobre educación o sobre el profesorado, ¿no? Y yo que llevo casi 50 años formando profesores, soy consciente de que hemos hecho mal sobre todo una cosa muy importante. Y cuando hablabais de identidad del profesor, está ahí un poco el drama que tenemos con los profesores en realidad, ¿no? Decía Fernández Enguita, la educación necesita menos aula y más centro. Y más centro. Es decir, hemos formado a los profesores para que sean sujetos individuales, que trabajan individualmente con unos estudiantes, que enseñan su materia individualmente, es decir, que se forman individualmente y que todo depende de lo que ellos individualmente estén dispuestos a dar. No los hemos formado como miembros de un equipo. Es decir, tú no eres una persona que va a enseñar una materia, tú te vas a integrar a un equipo que va a desarrollar un proyecto educativo. Y en esa medida no tienes que estar tan angustiado con que tú tienes que resolver todos los problemas por tu cuenta, tú formas parte de un equipo y entras en un equipo. Esto que hacemos muy bien en la universidad con la investigación, por ejemplo, no lo hacemos con la docencia. En la investigación nadie piensa que va a funcionar independientemente y que va a desarrollar su proyecto, pero en la enseñanza, efectivamente, la gente piensa que va a trabajar su trabajo y que va a hacer su trabajo a solas, ¿no? Por tanto, los que entran se sienten mal, los que son mayores se sienten mal porque están solos y están penando siempre esa soledad en la que están, ¿no? Y esa falta de sentirse en un equipo
y de que yo formo parte de un equipo y estamos todos juntos desarrollando un proyecto educativo, no yo enseñando matemáticas y el otro lengua, ni yo sé lo que él hace, ni él sabe lo que hago yo. Para mí, este es el principal problema que hemos tenido en la formación de profesores, que no hay equipos. Bueno, pouco se pode engadir a unha reflexión tan interesante. Eu, por engadir algo, diría que, además de formar equipos, teríamos que aprender a realizar o que se chama a avaliación. Eu levo un tempo xa no ensino e as avaliacións, desgraciadamente, siguen sendo un cantanotas. Hai unha pregunta máis. Os docentes teríamos que avaliarnos os mesmos, non esperar a que nos avalíen, que tamén debería de facerse como se fai noutros países. Dicir, os docentes teñen unha avaliación continua e os docentes non chegan á docencia a través dun sistema de oposición, en outros países sí, pero en moitos non, e si chegan cando amosan que teñen a capacidade e as competencias para enfrentarse a unha situación de ensino-aprendizaxe dentro dun contexto actual. Eso é un problema. A avaliación ten que partir do propio docente. E o traballo en equipos é moi complicado porque o profesorado, en gran parte, non todo o mundo afortunadamente, pero todavía vive do ensino aillado. Eu na miña aula e pechada. E hai 30 anos eu tive a sorte de contar con compañeiros que xa entraban na aula e facíamos aquelo que no mundo anglosaxón lle chaman sitting by Ellie, e nos observábamos, comentábamos, criticábamos positivamente. Hai 10 anos me reintegrei á docencia nun centro de Galiza e foi imposible. Era como se falara de que traer un extraterrestre á aula. É dicir, algo falla na formación do profesorado, indudablemente, pero algo falla en nós como docentes. Alguna pregunta máis? Sí, Ari Pilar. Hola, bueno, antes de nada, parabéns, moitísimas gracias pola intervención de todos, porque a mí pareceme realmente moi interesante, moi aberta e aclarou moitísimas cousas. E agora, cando falaba Zabalza do tema da colaboración entre compañeiros e tal, a mí xurdíame algo que tiña dentro do principio, non? Que nesta mesa me gustume que estivera alguén dunha dirección, vale? É dicir, é importante o profesorado, son importantes as familias, pero ás veces esquecémonos do valor que ten unha boa dirección dun centro, dun bon equipo directivo. Porque moitas veces o profesorado que se encontra aí só con un problema, si non sei canto, vívese dunha maneira distinta cando hai un bo equipo directivo, entendo eu, non? A min xurdíame eso, xurdíame a pregunta de que significa un equipo directivo, non? É dicir, quen opta a iso e como se opta. Cando falamos de formación e todo o demais, a mí tamén me preocupa. Ás veces chega a xente aos centros ao principio de todo e levanta a man para estar no equipo directivo, non? É dicir, e outras veces intentas por todos os medios que xente que ten moita experiencia e é moi bo acceda e non quere. Entonces é como aí hai un problema. Pero nada, era eso, e a mí tamén outra cosa que me xurde para preguntar, non para opinar, é o tema da burocracia. Neste momento, cando falo co profesorado, todo o mundo se me queixa do mesmo. E eu entendo que a relación coa administración debería ser unha relación como auténtica, de contar o que estás facendo e o que necesitas, e, sin embargo, todo o mundo se queixa de que non pode innovar moitas veces e non pode traballar ben por culpa da burocracia. Bueno, solo por alusións e por ese último punto é que é graciosísimo. O sea, aí xustamente unha semana apareceu no portal educativo edu.xunta.gal a creación dunha comisión para reducir a burocracia nos centros. Bueno, ao día seguinte apareceron varios protocolos novos que había que contestar o antes posible. Aquí está presente o secretario do meu centro, que é unha persoa entregada en corpo e alma á burocracia, entre outras cousas, do centro, e prácticamente non ten vida propia porque ten que atender a todo iso en todo momento. Aumentou moitísimo o nivel e o índice de burocracia nos centros.
Sobre a da comunicación ainda me río máis, non? Porque é dificilísimo, o sea, é unha relación absolutamente xerárquica, a relación que hai entre a Consellería e os centros de ensino. Recentemente, hai un mes, 4 directores con a mesma preocupación escribimos para ser atendidos por a Dirección Xeral de Formación Profesional e a día de hoxe ainda non recibimos ni sequera resposta. Xa non digo unha resposta que nos gustará, non recibimos resposta. Esa é a realidade, non engaño a ninguén, podo darlle detalles a quen este interesado. Gracias. ¿Hay alguna pregunta máis? Sería a última, xa. Yo solo quería insistir en lo que Suso apuntó sobre la falta de ilusión del profesorado, porque es algo que yo no sé si todo el mundo lo conoce, pero yo con la gente que trato de los centros cada vez está menos ilusionada. Entonces, bueno, da gusto oírles hablar a estos 3 buenísimos profesores de sus proyectos que son tan entusiasman tanto como entusiasmarían los que yo conocí cuando yo empecé también a trabajar. Es decir, buenos proyectos siempre ha habido, pero no había esta carga que tiene ahora el profesorado que le hace perder la ilusión y que además no le está gustando lo que tiene que hacer. Y fundamentalmente debe tener que ver, pues probablemente con lo de la burocracia que estabais comentando ahora. Y yo pregunto, ¿es que no se está haciendo nada contra esto? Es decir, no hay ningún movimiento contra esta burocracia, no hay ningún movimiento contra toda esa burocracia que ya no es solo el papeleo, es que hay en cada grupo diversos alumnos a los que hay que hacerles diversas pautas. Es decir, creo que estamos exagerando, o se está exagerando, porque yo ya no estoy en activo, con respecto a estos temas, y yo no sé si de esto depende la ilusión, la falta de ilusión que ahora tiene el profesorado, y si tiene algún arreglo, porque aquí solo hemos hablado de lo bien que hay que hacer, de lo bueno que se hace, pero de alguna manera habrá que ir contra lo que se está haciendo mal y hablar de él, y que lo sepa todo el mundo, y el profesorado tendrá que actuar. Moi ben, pois damos por finalizado por ahora xa. E teño aquí os obsequios para os ponentes de hoxe. Está a pensar? O de Xesús Fernández. Antía a todos. Está na casa.